Ai, se me acordo aquilo. Era medo, medo, medo. Así se respiraba esta mañá aínda na Serra do Faro os restos do inferno que nesta xornada se está a vivir a nosa comunidade. O lume ameazou vivendas e establos en varios lugares como Vilar e Penelas, na parroquia chantadina de Esmeriz. E aínda hoxe a vixilancia é necesaria, xa que en calquera recuncho o chan e as brasas poden facer reavivar o incendio que afectou de xeito estimado a unhas 150 hectáreas. Este lume comezaba o mércores, como podemos ver nestas imaxes, e dábase por controlado o sábado pasada as 11:30 da noite. Moi mal porque nos estaba cerca das casas e éramos moi poucos, que só somos nós e outro veciño ali, e arriba. E pasámoslo moi mal, moi mal. Botámoslo 2 noites sen dormir, pegou aí na carretera e ardeu un trozo grande, un día. E, bueno, estaba medio apagado, pero despois, po outro día volveu pegar, eran as 2:30 da tarde, e volveu pegar e despois aí, amiga, estendeuse todo, eso, e xa viñeron os helicópteros, anduveron moito, e bomberos, e canto había, pero claro, a maleza é moita, e non daban apagado. Un técnico, 17 axentes, 38 brigadas, 29 motobombas, 3 palas, 5 helicópteros e 3 avionetas interviñeron neste agresivo lume que feriu de morte de novo a Serra do Faro, Rede Natura 2000, calcinando superficie forestal de árbores como carballos, castiñeiros e piñeiros, pero tamén matorral e monterraso, así como propiedades destinadas ao pasto. Nesta situación de emerxencia foi tamén fundamental o apoio humano e material dos cidadáns. Viñeron as familias todas e non nos deixaron, botamos aí toda a noite na carretera. Nós o que tiñamos medo era que nos ardera o ganado, que o timos ali. E ardíanos a comida delas e non nos quedaba nada. E, bueno, moito medo aí no pueblo de abaixo, ardeu un coche dos bomberos e eles dentro, despois con todo sacáronos, moi maliños, non lles pasou nada, que non morreron, pero levaron moito susto tamén no pueblo de abaixo. Afortunadamente, os 4 traballadores da Brigada de Taboada están fora de perigo e un deles está xa activo despois deste grave incidente no que se viron rodeados polas lapas. Decisivo tamén o traballo dos veciños de Penelas para salvar o seu medio de vida. Tiveron que botar man de cisternas de auga para refrescar o contorno máis próximo a casas e explotacións como estas, antes de que as acadaran as veloces e virulentas chamas crecidas cos ventos, a seca e as altas temperaturas. Levamos un gran apuro, porque, claro, isto tiña unhas dimensións moi grandes, sabes, en todo alrededor. E aquí ao lado de 20 metros, pois, gracias que os incendios axudaron moito, e nós tamén con cisternas particulares, e fomoslo controlando. Viron que se propagaba moi rapidamente. Moi rápido. Viviran algún lume así nesta zona, vivindo neste contorno do Faro? Si, eu recordo varios, pero como este ningún. Eu non lle vexo moita explicación a isto, non sei. Isto parece unha cousa de terrorismo, non sei. Bueno, a sequía tamén terá moito que dicir, non? Sí, pero, por a sequía non se producen os incendios. Pasan máis rápido, pero estos son postos, está ben claro que son postos, non sei quen, pero viñan esas boallas que traían lume, viñan hasta aí nos tellados e nas casas. A espesa capa de fume continua que se evidencia en todo o sur de Lugo e zonas da Ribeira Sacra e os lumes aínda activos como de Chavaga e Monforte de Lemos, San Cristobo de Cea e Parada de Sil ou o de Cangas en Pantón, este último xa fora do nivel 2 de alerta, danan o ambiente e tamén o aire que respiran os veciños máis próximos durante estes días. Agora levantou un pouco, pero a mañá parecía que era niable, era do fume. Debe haber incendio ainda para aí, porque isto non sei. Onde tamén levaron onte un gran susto foi en Escairón, onde arredor das 10 da noite se rexistrou un lume no medio dunha masa de matorral e árbores que ameazou seriamente a unha nave industrial e quedou a escasos metros de varias vivendas unifamiliares. A rápida intervención da veciñanza e dos medios técnicos foi decisiva para cortar o seu avance. Deuse por extinguido ás 4:30 da madrugada. Interviron 2 axentes, 2 brigadas, 3 motobombas e tamén prestaron apoio os bombeiros dos
nos parques comarcais de Chantada e de Monforte. Infernal. Como está Sí. todo Galicia? Sí, todo Galicia, amiga.